nacín no rural, son do interior, sempre sentín falar en galego, aunque tiven que estudar en castelán, e fun educado en castelán. Precisamente cando descubrín o galego como lingua de interpretación dos meus soños, recibín outro soño, o de poder escribir nela e ver que as palabras ganaban outra dimensión totalmente distinta. Escribo por razón de ser galego e por ese idioma. Empecé a escribir desde moi cativo, pero por unha razón de egoísmo, porque me gustaba, porque me pracía. Escribía pa min, non pa ninguén. Escribín, pois, artigos, escribín cousiñas pequenas, cousas intrascendentes, redaccións, descricións de personaxes, de paisaxes, da miña terra xa, de Lugo. E encántame a poesía e é no que máis, pois, paso tempo porque me sirve de terapia e de sosego. E supoño que seguirei escribindo nesta lingua rexeitada por tantos que ignoran.